Carallo de lonxe, eh? Engordei, carallo. ¡Ah! Casualidad, hombre. Hola. Hola. Tonecho Martínez, por favor. Sí, son eu. Mire unha cousa. Vostede non se estará deitando cunha tal Maribel? Como? Sí. Pois, aunque me pese, todas as noites. A 4 e a 5. Ainda o dis, macho! Pois date por morto! Papá, colega, o que sospeitábamos, colega. O tal Tonecho Martínez ese é o que está deitando con mamá. Tucho, eso é sopa de sobre. O peor son eu, que me acaba de chamar un fulano amenazándome de muerte. Pero quen se creo? A quen era? Ese non ten pais, hombre. Como me chama a mí? Un fulano. A ver se foi o Tonecho Martínez ese. Igual me chamou. Mira aí a ver se onde vive. Oh, mira onde vive, que se vive cerca xa o mata antes de cenar. ¡Oh! Macho! Parece que foi Dios. Vive aquí, no mismo paso que nós, macho. Vive aquí. Pero está diante dos nosos fuciños. Ese tío é un sinvergüenza. O sea que vive aquí con nós. Vamos por él, que xo reventa ahora mismo. Pero va, por favor, hombre. Pero... Antonio, Antoñito, tedes que ir á taberna de Pepo. Fermi, mira unha cousa. Tú que és máis vello que min. Tú que és do meu tempo. Vive no Pazo un tal... Como se chamaba? Tonecho Martínez. Tonecho Martínez. Desgraciadamente, sí. Este Antonio. Son eu! Pero eu vivo na miña propia ignorancia. Pero eu que clase de imbécil son eu? Pero eu estou me deitando ca miña propia muller. Pero eu son tonto de todo. Déixate de leria se vai á taberna. Que tedes que ir buscar a un amigo do señor Marqués que vai vir tomar o té. Lorenzo. Como estou eu da cabeza non é normal, eh? Papá, macho! Oiches o que dixo? Lorenzo. Puxérono no prato. Sí, señor Lorenzo. E o tío vai vir á taberna. Aí te espero, Lorenzo! Destination unknown. Destination unknown. Onde vas? Lorenzo! Lorenzo! Non veo aínda o fulano, non veo, é o que o salva. Papá, macho, pero ti pensaches ben o que vas facer? Como vas matar ao Lorenzo ese? Hai que matalo, Tucho. Ese tal Lorenzo estáse deitando con Maribel. Ese home xa ten que ter a cabeza perdida. É mellor falle Dios mil favores que o matemos. No, se eu dixo que como vas matar? A tiros, a coitradas, a machetazos. Depende do tempo que teña. Sabes que podíamos facer, Tucho? Eh? Podíamos matalo, envenenalo. Dame veneno que quiero morir. Eh? Que che parece envenenalo? Teño unha idea. Pepo! Pepo! Quitache o traxe, lástima que che quedaba moi ben. Que che vai dicir eu, Pepo? Traime unha botella dese viño que tes tú, que cho regala teu cuñao. Ese veneno que... Tráeme ese veneno, hombre. Non me queda. Eh? Non me queda. Non che queda veneno? No. Bo, Nin viño. merda. Que é eso? Orella. Orella. Orella de porco. Trae pa aquí. Ai, que teño unha idea. Espera un pouco. Tes por aí un pouquiño de matarratos. Matarratos? Para que queres matarratos? Para acabar con un rato. E non é precisamente o de Pontevedra. O rato de Pontevedra que iba a contar contos a luar, animal. Ten boa pinta, carallo. Pero déixeme comer unha pouca antes de que lle botara o veneno. Uau, bárbara. Está veneno. Veña logo. Mira, xa ves, Tucho. Contámoslle un pouco de veneno. Hasta non bota ben o cabrón, eh. Bota pouca cantidad. Bota aí, aí está, merda, non bota moito. Bota aí, veña, facemos como a quen. Aí está, mira. Ahora ten a orella esta. Ahora xa ten a orella veneno. Oiche, ahora xa solo falta que veña Lorenzo, que entre por esa porta, Que son unha música que se vai achegando a nós. Boa noite, sono Lorenzo. Bueno, hombre, bueno, Lorenzo. Son ustedes os que me van levar ao Pazo do Roncadoiro, sí? Sí, somos Cruz y Raya, non te fastidia. Pero antes de ir ao pazo, séntese un pouco, hombre, que virá cansado. Séntese, descansar hai que descansar, claro, virá usted de viaxe. E claro, un home está cansado. E cando estás cansado, que che pide o corpo? Acuarios, non lo tolero. No. Non lo tolero. Cando un está cansado, orella picante. Parece que é o que pide, non? Eh? Sí. Veña, pois, imos alá. Colla, espera, colla un palillo. Colla aí un palillo. Palillo. No, o palillo non se come. Non. E cos turistas hai que explicarlles todos. O palillo é pa coller a orella. Veña, coma, coma. Colle, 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 que boa. Bueno, Lorenzo, logo ti de onde ves sendo? Io sono d'Italia, del lago Como. Como? Sì, Como, sì. Comes, pero non comes. Come, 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 sí. come, come. Esta cámara é bonaxa non mola, non, tío? Sai, è che io viaggio molto, non costa me fare fotografie. Gusta xa, tío, que che gusta é andar cas mulleres dos demais. Sí, como no que non comes? Come, come, carallo, come. Come, sí. Come. E tes algunha foto desas que fas por aí ou algo? Merda. Sì. Mira, precisamente tengo aquí un álbum de fotografías. Mira, vamos a ver. Ah, perdón. No, onde vas? No, mira, mira aquí, mira aquí. Voy a enseñar una cosa que tengo. Mira, mira, mira esta, de París, la Torre Eiffel. Pero, macho, esta repetidora telefónica, como mola? Non como aquí, macho, que son máis feos que o carallo poñenos no monte. París, oi, París, eu cada vez que escoito París, acórdome de París. Papá, macho, pero tes cosas en París. En París, como? Estuve en París, na zapatería en París. Sí, en Santiago. Calzamos a toda a familia. E calzaron a unha, a madre, a filla, calzáronos a todos. E se non me vou eu, cálzame tamén. Zapatería en París, e calzábame a min, dixen eu, toma, quédate con os zapatos metidos no cu, non che os quero. Reventábame a miga, logo. Está boa. Sí. Fija, fija, París, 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 Las Vegas, Steven. En Las Vegas. Bueno, nas Vegas estuve eu tamén. Na cidade do xogo. Que cidade xogo? Na Vegas, no puticlub. Nos dous, no de Betanzos e no de Padrón. Dueños completamente distintos, eh? Sí. Xa onde vas? Non coma. Enseña as fotos, as fotos. Ah, sì, mira, mira, perdona, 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 parta. Mira, aquí estas son las cataratas del Niágara. As cataratas do Niágara. Eu África non toquei. Non, non. E bueno. Ah, onde vai? Aquí aí. Ustedes sacan as fotos, fotos. Fotos no tengo. Traes un vídeo. No sé, tengo aquí una payosa. A payoza, sí, payoza. O que queres saber, neno? Que? Tucho, que che pasa? Tucho, Ah, estás ben? papá, macho, doime o estómago. Tucho, estómago. Logo? A Juan nos fixo mal algo. A mellor o viño de Pepo. Para, para, para! Para ter razón. Papá, macho! Comemos la orella como atarrato. Ter razón. Que parece que me está entrando a min tamén unha forricaina. Me falte como che. Deben estar votando por in. Deben estar votando por in algunha lei, amigo.